Bueno, moi bo día. Permítame que saúde, a ver se non me esquezo de ninguén, porque hai moita xente que teño que saudar. Están os integrantes da mesa do Parlamento, están os portavoces, deputados e deputadas, está tamén o secretario xeral da Lingua, presidente da Fundación Otero Pedrallo, que está aquí ao meu lado. Están tamén os ponentes que hoxe van a participar nesta xornada. Está o presidente da Fundación Rosalía de Castro, que acabo de ver por aí. Está tamén a secretaria do Consello da Cultura. Estou vendo, están diputados do Parlamento e deputadas. Bueno, moita xente, vexo que hoxe tendes a ben pasar o día aquí con nós nesta xornada, que o que queremos é, a través dela, conmemorar un feito importante, que é que se cumpren 100 anos da primeira cátedra en galego, que foi don Ramón Carballo Calero, e queríamolo celebrar. E aproveitando que estamos tamén no ano teriano, profundizar na gran relación que tiñan don Ricardo Carballo Calero e don Ramón Otero Pedrallo. E por que especialmente tamén con Carballo Calero? Pois especialmente con Carballo Calero porque nós somos, o Parlamento, quero decir, somos os depositarios do legado de don Ricardo, que o custodiamos con moito cariño dende o ano 1997 e que foi gracias ao empeño e tamén, vamos a dicir, o colaborar e deixar facer, foi gracias ao empeño de Pilar García Negro, por aquel momento deputada neste Parlamento, e tamén por a axuda e por deixar facer esa iniciativa de don Vitorino Núñez. Entonces, que era o presidente naquele momento do Parlamento. O legado de Ricardo Carballo Calero é un legado importante. Hoxe falarase aquí del. Temos unha biblioteca extensa sobre todo o que el escribiu, e me parece que era un día importante hoxe para destacar a figura de don Ricardo e ao mesmo tempo pôr en valor tamén a don Ramón Otero Pedrallo por a estreita relación que les tiñan. A nós nos parece que unha das mellores maneiras de comunicarse e de tamén abrir un Parlamento é a través da cultura. Estamos intentando facelo, e isto é indudablemente un acto con moita cultura, con moita... Vamos a falar aquí hoxe de cousas moi interesantes relacionadas coa nosa identidade, coa nosa lingua, e me parece que era de xusticia que fixéramos este acto. Eu terei ocasión de falar despois, pero ahora tamén quero que nos diga algo o presidente da Fundación Otero Pedrallo, que ten un problema de un viaxe, e entonces, cando queiras, se nos dirixes unhas palabras, pois encantados. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Evítame xa perder 2 minutos sin saudar a todos os presentes, porque el xa o fixo, entón non sería repetirme. Por lo tanto, benvidos a todos, moitas gracias pola súa presenza aquí. Non vou a disertar sobre Otero Pedrallo, senón que a miña presencia hoxe ojalá nos dispois a máis expertos, xente máis experta e ben coñecedora da obra e da vida de Otero Pedrallo, tan só representar a Fundación como presidente e agradecer ao Parlamento que por unanimidade teña acordado dedicarlle este ano ao don Ramón Otero Pedrallo por ser os 50 anos do seu pasamento e os 100 anos da publicación de unha obra inesquecible e ainda hoxe non superada, que é a Guía de Galicia. A Guía de Galicia centrada fundamentalmente na paisaxe, algo que hoxe é
público e xeral, todo o mundo considera a importancia da paisaxe, o cuidado da paisaxe, a atención á paisaxe, pero fai 100 anos, en 1926, cando don Ramón Otero Pedraio publicaba a Guía de Galicia, non era así. Aquela xeografía que estudábamos nos aínda na escola era a xeografía dos libros, dos ríos, das capitales de provincia, non era a xeografía da paisaxe. Iso introduciúnolo don Ramón Otero Pedraio e temos que aproveitar este centenario para pôr en valor ese amor, ese interés, ese cuidado pola paisaxe, de tal forma que xa nós mesmos fixemos un documental que é don Ramón Dereito á Paisaxe, que xa se presentou aquí en Santiago, en Ourense, presentase en Ribadavia, presentase en Vigo o día 23, se recorrerá toda Galicia para pôr en valor este que don Ramón nos entregou fai xa 100 anos. Non vou a disertar agora nada sobre don Ramón, pero quería compartir un pouco as experiencias que eu como neno tiven con él, porque eu tamén son un neno de Trasalba, como don Ramón, e lembrar que aquel neno que estaba escribindo, escribía sin luz en Trasalba. Ainda estaba sin luz cando eu nacín, ainda pasaron 15 anos desde que eu nacín en Trasalba para que houbera luz en Trasalba. Entón, iso hai que polo en valor, pensar que un home que no 1930 estaba escribindo arredor de sí, escribió en Trasalba sin luz, sin calor. Sempre poño como exemplo a Romaría de Xelmírez, que el remata, e fai unhos días estaba o Conselleiro de Cultura ali, visitando a casa de don Ramón, e lle dixen, leo que di aí a última liña da Romaría de Xelmírez, e di Trasalba, noite de San Silvestre de 1934, Patricia. Pois hai que pensar o que é a noite de San Silvestre, o 31 de decembro, en Trasalba, sin luz, sin calefacción, sin nada. Don Ramón escribe, eu non sei, serían 500 folios, probablemente escritos a man, como escribía don Ramón, porque a Romaría de Xelmírez non é unha novela curta, non? Por lo tanto, ese rapaz que tamén aos 16 anos lle morre seu pai e se queda só. Seu pai que era o que aportaba, ademais, económicamente a familia, a forma de vivir, e ten que quedar dependendo de súa nai, que non sabía nada, non tiña tampouco formación especialmente académica, e non tiña tampouco experiencia o que era coidar unhas terras para poder sobrevivir a conta desas terras, e teñen que reinventarse os dous. Ese rapaz que con eses 16 anos morre o pai e ten que vir a examinarse aquí a Santiago de Compostela, que non viña no tren no AVE desde Santiago aquí, que non había, desde Ourense aquí, porque non había nin tren naquela época. Tiña que ir no tren que iba para Vigo, baixarse en Redondela, coller unha combinación e vir aquí e parar en Cornes, que non había estación aínda en Santiago. Entón non era un rapaz, non foi un rapaz de vida fácil, que logo vemos así, logo andivo dando voltas arredor de sí, hasta que Losada Dieguez, cando tiña xa 30 anos, lle dixo, hai que empezar a traballar, Ramón, hai que empezar a traballar, se é hora de porte a traballar, e vai a xo fixo. A partir de aí, de 1918, que cando lle dá este tirón de orellas Losada Dieguez, don Ramón empeza a escribir e é o maior polígrafo que hai en Galicia. É un home que non hai xénero literario que se lle resistisa. Da igual que fale de poesía, de prosa, de novela, de ensayo, de filosofía, de historia. Non hai xénero literario que non cultivara e cultivara a un altísimo nivel, que é o máis importante. E logo, sobre todo, que nos transmitiu foi ese grande amor á cultura galega. El foi un dos grandes e xenerosos. E, sobre todo, o máis importante é que foi capaz de concitar de vivo, de morto, como agora se acaba de mostrar no Parlamento, pois o acordo unánime de todos. Unha persoa que simpatizou con uns, con outros, con todas as tendencias na vida e na morte, na post-morte tamén de don Ramón. A nós, como en este caso, como presidente da Fundación de Otero Pedraio, teño a obriga de procurar manter a memoria de don Ramón Otero Pedraio. Por iso estou orgulloso, este mesmo lunes entregamos o 5º premio para estudantes de bacharelato, porque se non transmitimos isto ás novas xeracións, se non levamos Otero Pedraio ás novas xeracións, nós xa nos estamos indo. Entón, é imprescindible transmitir ás novas xeracións este é o espírito de don Ramón, ese eco cultural que ele nos deixou políticamente
literariamente, humanamente, este don Ramón que soubo cultivar e atender, el que era un gran amante da cultura clásica e do humanismo, ese verso que está aí eterno de Terencio, homo sum humani nil, a me alien un puto, non? Son home e nada do que ten que ver co home, a mí me pode ser alleo. É un home que estuvo en todos os ámbitos, un home considerado, casi presidía todo, porque preside o Ateneo de Ourense, preside o Seminario de Estudios Galegos, preside Galaxia. Don Ramón era un home querido e admirado de todo o mundo, e este eco que él nos deixou temos que encargarnos de transmitilo sobre todo ás eleccións posteriores. Por lo tanto, este acto hoxe simbólico do Parlamento, que é un recoñecemento á memoria de don Ramón, e que eu lle agradezo en nome do seu presidente e os parlamentarios que están aquí, esta aposta por don Ramón por considerar este ano como ano teriano no que nos vamos a empeñar. Por suposto, a Fundación o está facendo, a Consellería de Cultura que nos reuniu a máis de 30 entidades hai uns días na Cidade da Cultura para ver que actividades se van a desenvolver desde destas distintas actividades. O agradecemento persoal meu como presidente da Fundación Otero Pedraio en nome da Fundación Otero Pedraio. Lamentablemente, como dixo o presidente, eu teño que ausentarme ahora ás 10:30, pero quedan todos en boas mans, porque visto o panorama, sinto moito non poder escoitar a antiguas colegas universitarias, pero xa me enterarei porque isto de alguma forma será transmitida. Moitas gracias, señor presidente, por darme esta oportunidade. Bueno, pues vamos. Explícase o desenrolo, Pilar, das xornadas. Presidente do Parlamento, deputadas e deputados, autoridades presentes, distinguido público, amigas e amigos. O 27 de xuño de 1997, esta casa acollía en acto solemne, baixo a presidencia de don Vitorino Núñez, a biblioteca e o legado documental e epistolar de Ricardo Carballo Calero, cumprindo así o desexo da profesora María Ignacia Ramos, a súa viúva, que puido asistir a aquel acto en vida. Tamén, con posterioridade, o Parlamento recebeu de mans de Teresa Vilar Chao o legado de seu pai, de Ramón Vilar Ponte. É de xustiza, pois, lembrar o activo papel desta institución na recepción de tan relevante documentación histórica e a apertura da mesma a investigadores interesados en coñeceren o pasado de que deriva o noso presente. Igualmente, en 2020, o ano en que Carballo Calero foi celebrado como dedicatario do Día das Letras Galegas, o Parlamento editou un volume que recolleu discursos e estudos do escritor e profesor ao longo de case 60 anos como orador e estudioso da literatura galega. Así mesmo, continuou dando vida á trascendencia e á función central do polígrafo, facilitando, xunto coa Dirección Xeral de Política Lingüística, a edición da súa obra literaria, poesía, teatro e narrativa, cumprindo deste xeito un servizo básico debido a todo escritor, poder ler e aprezar a súa obra.
Tal aconteceu en 2022 e os editores da mesma, desa obra literaria, o profesor e escritor Manuel Castelao Mexuto e quen lles fala, propuxemos que fose presentada en público no Paraninfo da Universidade de Santiago de Compostela, no mesmo lugar en que o estudante Carballo proferira o discurso de inauguración do curso académico 1930-1931 e na mesma universidade en que, o 25 de marzo de 1972, tomou posesión como catedrático de Lingüística e Literatura Galega. O presente ano 2026 volve ter un significado especial na recordación do escritor e profesor que dá nome a unha biblioteca desta casa. Celebramos o centenario da súa chegada ás aulas universitarias en Compostela, cando aínda lle faltaban uns días para cumprir os 16 anos. Supuxo para el unha auténtica epifanía, como lembrou moito tempo despois e como ilustra o libro editado en 2020 polo Parlamento grazas a unha fotocomposición de Pablo Cés. Tamén este ano é de obrigada recordación o cincuentenario do pasamento de don Ramón Otero Pedraio, un xigante da literatura galega, de quen Carballo se confesou sempre discípulo e admirador, como ben atestigua a correspondencia entre os dous aquí custodiada. Quer a coincidencia cronolóxica que a vida de ambos ten a ver co mes en que estamos. Don Ramón naceu o día 5 de marzo de 1888. Don Ricardo tomou pose da súa cátedra universitaria, como xa dixen, o 25 de marzo de 1972 e falecería xusto o mesmo día, 25 de marzo, 18 anos despois. Mais dáse a circunstancia, ademais, de que ambos puideron obter as súas cátedras universitarias moi serodiamente, aos 62 anos, como consecuencia da represión desatada na Guerra Española de 1936. Tamén foron os dous profesores de ensino medio e membros da Real Academia Galega, coa recepción de Carballo na mesma en 1958, o ano da xubilación de don Ramón, sendo proposto mesmamente por el, por Otero Pedraio, Cuevillas e Ferro Couselo. E o primeiro deles, Otero, o encargado de responder ao seu discurso de ingreso. En fin, en 1988, centenario do nacemento de don Ramón e dedicatario aquel ano do Día das Letras Galegas, Carballo reavivou o seu amor e coñecemento da obra oteriana en múltiplos escritos e conferencias por toda Galiza, nun cerramento de vida que o unía circularmente a aquel novísimo estudante que xa se esmeraba en lúcidas críticas literarias nas páxinas da revista Nós. Ora ben, ao lado do seu inmenso valor como historiador, gramático, crítico literario, orador, conferencista, articulista, brilla o traballo de Carballo como xurista e membro do Partido Galeguista de preguerra, nun labor que ten a ver directamente coa historia galega do segundo terzo do século XX. Xunto con Lois Tobío, é Carballo o autor do primeiro anteproxecto de Estatuto para Galiza, nado da encomenda do Seminario de Estudos Galegos e publicado con toda dilixencia en maio de 1931. Un exemplar deste anteproxecto, procedente do Museo do Pobo Galego, fixo parte da exposición que o Parlamento montou tamén a exposición ad hoc sobre Carballo Calero en 2020. O artigo primeiro deste anteproxecto establecía: Galiza é un Estado libre dentro da República Federal Española. O texto do Estatuto de 1936 houbo de se adaptar á Constitución da República promulgada en decembro de 1931, mas aquel anteproxecto posúe un valor histórico extraordinario. Se pasamos agora ás aulas
de novo da universidade, o profesor e escritor Francisco Rodríguez, que tamén foi deputado por breve tempo nesta Cámara, contou co apoio de Carballo na defensa da súa tese de doutoramento, a primeira sobre Rosalía de Castro, na Universidade Galega, en 1988, nun tribunal que presidiu Carballo Calero, ao igual que no mesmo ano presidiu o que xulgou a tese de licenciatura da profesora Carme Fernández Pérez San Julián, mesmamente sobre Otero Pedrallo. Estes foron os seus derradeiros actos académicos de Carballo. Don Ramón Otero Pedrallo foi lonxevo, afortunadamente, e puido desfrutar do aprezo e admiración das novas xeracións de galegos, como, por exemplo, do Grupo Brais Pinto, a que pertencía o tamén deputado deste Parlamento durante moitos anos, Bautista Álvarez. Nos derradeiros meses de vida, Otero rememorou en significativas entrevistas aquela esperanzada época dos anos 20 e 30 do século XX. Na realizada por Víctor Freixáns en 1975, evocaba, dicía así: naquel intre, cando tan poucas cousas tiñamos, había que facelo todo. Viaxar, botar discursos, escribir nos xornais, estudar xeografía, etnoloxía, historia da nosa terra que estaba sin escribir. O que de ningunha maneira se podía era estar calados e quedos, porque o tempo xa daquela loitaba contra de nós. Na entrevista concedida a Maribel Outeiriño, tamén en 1975, volvía a lembrar os tempos de irmandade inalterada con Lousada Dieguez, Castelao ou Cuevillas. Pois ben, unir ambas personalidades na celebración desta xornada é unha feliz oportunidade de certificar que a Galiza existe e merece un futuro digno grazas ao preciso e precioso aval dunha historia da que Otero Pedrallo e Carballo Calero foron artífices esenciais. Hoxe, amigas e amigos, adoítase reiterar o valor da diversidade e da pluralidade como mérito de calquer obra ou actividade pública. Na realidade, ambas, diversidade e pluralidade, son epítetos da humanidade no seu conxunto, como o deben ser tamén da práctica cultural, se ela se estima a si mesma. Parabéns, por tanto, ao Parlamento por lembrar a personalidade e o traballo de Ricardo Carballo Calero e por ter nomeado ano Otero Pedrallo, por unanimidade, este 2026, en que se cumpren tamén 100 da publicación da súa Guía de Galicia. Parabéns igualmente a todas e a todos os participantes nesta xornada de merecida homenaxe aos dous. Que a obra de ambos continúe a iluminar o presente e o futuro da Galiza, de cuxa bandeira ergueita eles nunca desertaron. Obrigada a todas e todos vostedes pola atención prestada e venturosa primavera tamén para todas e todos vostedes. Síntome moi honrada e feliz de ter a oportunidade de presentar a profesora Aurora Marco. Vou nada máis que me referir a través de un flash moi concreto
a súa ampla e fecunda biografía académica como historiadora da literatura, pero nun aspecto fundamental que nos leva a unha auténtica reescritura da historia total, da historia conxunta de Galiza. E é que a profesora Aurora Marco preocupouse por visibilizar, por dar a coñecer nomes fundamentais de mulleres galegas, nunha grande parte absolutamente descoñecidas, noutros casos preteridas ou silenciadas, fosen membros das Irmandades da Fala, fosen guerrilleiras, fosen mestras represaliadas ou directamente sometidas ao castigo irreversible, a pena de morte, e por iso digo que esta parte fundamental da súa investigación leva non só a un coñecemento preciso da metade da humanidade declinada en feminino das galegas, senón a unha reescritura, a unha refacción da historia no seu conxunto. Naturalmente tamén está presente nesta xornada por unha relación moi estreita, diríamos de intimidade, como discípula primeiro, como compañeira e amiga despois, de don Ricardo Carballo Calero. E en concreto, o título da súa palestra, Carballo Calero inicial e iniciático, ten a ver co período a que nos referimos, de hai 100 anos xa, e con un volume dela, Foula e Ronsel, os anos xuvenís de Carballo Calero, 1910-1941, que, manexando toda a documentación posible e mesmo textos ou documentos inéditos, informounos sobre ese período formativo fundamental do escritor. O libro obtivo en 1992 o premio Ángel Fole e foi publicado o mesmo ano, de modo e maneira que o contributo da profesora Marco con Carballo Calero ficou xa desde anos xa tan distantes do noso presente, debidamente acreditado. Obrigada, por tanto, por todo o seu traballo, por toda a súa contribución ás nosas letras, e que sigamos, naturalmente, desfrutando e aprendendo de toda a súa pescuda, de toda a súa investigación. Obrigada. Ten a palabra a profesora Aurora Marco. Teño que darlle, non? Xa está. Bo día a todas e todos, autoridades da mesa, deputadas e deputados, representantes de entidades, fundacións, amigas e amigos. Quero comezar por agradecer a Pilar García Negro o convite para estar nesta xornada e deixar constancia igualmente do agradecemento ao Parlamento Galego por acoller esta xornada tan interesante que nos reúne hoxe aquí. Difícil resumir en media hora o inxente labor realizado por Carballo Calero no período de anteguerra. Tentarei non. Na súa biografía hai un período crucial, o que antecede ao golpe militar, período que o marcou no persoal, no profesional e no ideolóxico, e que explica a traxectoria posterior, coa ditadura de Primo de Rivera e a República como pano de fondo. Foi na altura cando ficaron trazadas as liñas definitorias do seu percurso vital e profesional. Se algunha etapa marca a vida dunha persoa, é o período de aprendizado, de saída ao mundo, as formulacións galeguistas, nacionalistas, a escrita, a metodoloxía da obra investigadora, o polifacetismo enciclopédico, a actividade política e cultural do Ferrolán, teñen a súa orixe naquela etapa que se iniciou en Compostela hai 100 anos.
Poderíamos adiantar certamente o inicio a Ferrol, porque cando chegou a Compostela os primeiros días de outubro de 1926, viña cunha bagaxe intelectual infrecuente para a súa idade. Naquel espazo biográfico carballano encontramos o neno adolescente ligado ao bairro do Ferrol Vello, que preparou o bacharelato por libre no colexio que rexentaba o escritor, xornalista e pedagogo Manuel Comellas Coimbra, o que espertou nel a primeira emoción oratoria, como nos diría despois. A instrucción recibida foi decisiva para a súa formación humana, que estivo sempre presidida polo principio da liberdade. Obtivo o título de bacharel en xaneiro de 1926. A súa afección á lectura e a vocación literaria hai que situálas nesta etapa escolar. Lector afervoado dos clásicos teatrais do século de ouro, recitaba de cor obras enteiras, como La vida es sueño ou El alcalde de Zalamea. Lía con fruición Shakespeare, a través de traducións, e tamén teatro escandinavo. O teatro, unha das súas paixóns desde cativo, porque asistía cos seus pais a algunhas representacións no Teatro Jofre. Foi temperá a lectura de Rosalía, cuxas obras estaban na biblioteca familiar e gostaba moito da novela histórica. A distancia temporal da etapa infantil do biografado non impediu que no ano 1991 puidese recoller para a primeira edición de Foula e Ronsel, como citou Pilar García Negro, testemuños moi ilustrativos, entre eles o da súa irmá Dolores. El era un punto e aparte de nós. Era o xefe. Lembro moi ben na mesa dándonos clase de francés aos irmáns. Tiña un gabinete e unha biblioteca que lle preparara meu pai, onde ás veces tamén xogábamos. Sendo moi neno, escrevera pezas de teatro que nós representábamos na casa. Era o director. A miña irmá Josefina e máis eu coñecemos Gabriela Mistral, Rabindranath Tagore e Valle Inclán a través dos seus libros. Canto á vocación literaria, Rodrigo Sanz, 32 anos máis vello que Carballo, dicíalle nunha carta: «Porque usted es poeta, como anuncié a su señor padre en cuanto lo advertí hace 2 veranos». Ou sexa, o verán de 1926, cando o neno adolescente comezou a publicar algúns poemas en Vida Gallega e El Correo Gallego. Non eran os primeiros, porque con 15 anos viran a luz na revista Ferrolá Maruxa 3 poemas, un deles en galego. Uns días antes de se instalar en Santiago, concretamente o 19 de setembro, un solto informativo do xornal El Correo Gallego, Poetas ferrolanos, Ricardito Carballo, presentou o precoz poeta, autor de moitos versos, e engadiu: «Así que su corta edad nos autoriza para decir que Ricardito nació poeta». Naquelas páxinas deixou 5 días despois versos deste teor: «Yo tengo austeridades de viejo anacoreta, yo tengo efervescencias de rancio soñador, tengo algo de besánico, tengo mucho de asceta y en el pecho escondida una sangrienta flor». Non quería deixar de sinalar desta etapa ferrolá os comezos temperáns como ensinante. Dada a súa madureza, non sorprende que, finalizado o bacharelato, se incorporase, con 15 anos, como profesor voluntario no Colexio de Comellas Coimbra, onde estudara. En aquel centro traballou algúns meses. O Ricardo que se estableceu en Compostela pasara por circunstancias familiares especialmente adversas polas prematuras e dolorosas mortes da nai cando el tiña algo máis de 8 anos, da madriña nai e de 2 irmáns. Daí a súa madureza e certa melancolía. Cando era a hora do branco xogar, el xa estaba ateigado da ciencia da dor, en palabras súas. Ben coñecido é o poema daquel tempo, Evocazón da infancia perdida, con estes significativos versos: «Eu, neno, matei a miña infancia co coitelo da miña gravidade».
Chegou a Compostela cunha auréola de poeta, a súa verdadeira vocación, gabada por Nicolás García Pereira, Xaime Quintanilla, a cuxa casa acudía polas noites para ler os seus poemas, e Rodrigo Sanz xa citado. Axiña comezou a confraternizar cos membros do Seminario de Estudos Galegos, xeración a que pertenceu e na que se forxou o seu galeguismo, e cos homes da xerazón Nós, como veremos. Foi en Compostela onde se conformou a personalidade dun home chamado a ser unha figura de máxima centralidade no século XX. Naquela etapa universitaria tan fecunda a todos os níveis, aquel fillo da Universidade de Santiago, el dixera: afirmo o meu amor á universidade, considero-a a miña nai intelectual. Pois ben, aquel fillo da universidade salientou como dirixente estudiantil, asombrou como escritor, como conferencista de brillante exposición, e no terreo social, como cofundador, militante e directivo que tivo un papel moi destacado na política activa aqueles anos. Vexamos, aínda que só sexa con poucas pinceladas, esta etapa. Cal era o ambiente cultural en que se integrou? A Universidade de Santiago era moi tradicional. Algún catedrático, como Ángel de la Riva, andaba aínda con levita e chistera. Nos anos en que estudou Carballo, producíronse algunhas mudanzas. Chegara un grupo de catedráticos moi novos con ideas renovadoras. Algúns estiveran en países europeos con bolsas da Xunta de Ampliación de Estudos. Un deles foi Luís Recasens Siches, 24 anos, catedrático de Dereito Natural. Tomara posesión en xaneiro de 1928. Luís Recasens Siches converteuse axiña nun ponto de referencia para as novas promocións. A súa estadía na cidade alterou os cimentos dunha universidade tradicional que se escandalizaba pola súa vestimenta. Grazas. Abrigo a cadros e zapatos de cor que asustaron ao reitor Blanco Rivero, que o chamou para falar con el. Recasens foi profesor de Carballo e tivo con el grande amizade. No baquete de despedida que lle fixeron cando se trasladou a Salamanca, falou o estudante Ferrolán. E o catedrático, en resposta emocionada, dixo: Carballo, le esperan a usted días de gloria. Profesor e tamén moi amigo seu foi Joaquín García Lavella, un granadino que aos 21 anos obtivo a cátedra de Filosofía de Dereito. Tan novo era que tivo que facer ese mesmo ano o servizo militar. Alternaba co alumnado nas tertulias de café e nos paseos. E as súas ideas que defendía con entusiasmo causaban tanta preocupación que o gobernador civil da Coruña aconselloulle que desistise de facer propaganda de carácter republicano na provincia, non só de palabra, senón tamén por escrito. Naquel ambiente, Carballo desempeñou un papel saliente na historia estudantil. Para alén de realizar con brillantez os estudos de Dereito entre 1926 e 1931, Filosofía e Letras cursouna por libre, presidiu a Asociación Profesional de Alumnos de Dereito e a Federación Universitaria Escolar, unha entidade sindical moi combativa naquel período. Houbo acontecementos moi relevantes en que tivo un grande protagonismo. Un deles foi o discurso que pronunciou no acto de inauguración do curso 1930-1931, cando comezaba quinto de carreira. Como cualificado representante da clase escolar, fora elixido polos alumnos do padroado da Universidade de Santiago para intervir naquel acto onde, alén de defender as aspiracións xerais do estudantado, expresou unha idea fulcral, que a universidade fose galega de corpo enteiro, para o que solicitaba a súa galeguización. Galicia existe e, por existir, tiene derecho a tener una cultura propia. Aspiramos a crear una vida universitaria auténticamente gallega. Aspiramos a obtener
un espírito gallego en las aulas de la universidad. O primeiro paso consistiría en lograr a coexistencia oficial de galego e castelán nas cátedras. Como entendía que a resolución dos asuntos universitarios podería organizarse coa unión do estudantado con respecto total ao ideario político de cada quen, abogou pola Federación Universitaria Escolar. Esta idea levantou certa polémica. O ferrolán Xosé María Pérez Parallé, estudante de Dereito, en comentarios a un discurso publicado na prensa local, aínda que manifestou sentir aprezo polo amigo, un dos primeiros da escola compostelá, referiu, fixo comentarios realmente pouco amistosos. Non concordaba coa idea de que todo o sector estudiantil actuase a través dunha asociación única, a Federación Universitaria Escolar, a que atacou pola súa forma de goberno, de estar dirixida por intelixencias masónicas e pensamentos laicos, e acusou os seus membros de algaradas e disturbios. Con palabras grosas, criticou, cito, que a babosidade dunha política rastrera se mesture con asuntos escolares. Non foi a única vez que a Federación de Estudantes Católicos censurou na prensa a forma de proceder dos estudantes republicanos e galeguistas e ao propio Carballo. Cando Gil Casares, catedrático de Dereito Civil e alcalde de Santiago, que acusara tamén a FUE de ser un instrumento da masonaría, ordenou a entrada da Forza Pública na Universidade de Santiago, houbo cargas, detencións e pediuse a súa destitución do claustro universitario. Carballo, como sabemos, publicou un mes despois La Fuerza Pública en la Universidade de Santiago, datos e documentos. Na actualidade temos versión galega deste folleto que se chamou, onde narrou todo o acontecido aqueles días. Pois ben, un estudante católico daquela federación, agachado desta volta baixo o anonimato, en comentarios a un folleto tamén publicado na prensa local, tras eloxiar o interese de Carballo polos asuntos universitarios, certa ecuanimidade e certo conato de imparcialidade, pasou aos reparos, entre os que citou as reiteradas e apaixonadas críticas do autor contra Gil Casares e Rui del Castillo, profesor seu. Rexeitou os insultos lanzados á prensa compostelá e acusouno de tratar con desprezo os estudantes católicos. Como vemos, así moi apresuradamente, Ricardo Carballo foi un estudante que non deixou indiferente a ninguén. En palabras de Borobó, foi, sen estrelas, o comandante do Corpo Escolar de Compostela. Nos testemunhos que incorporei en Foula e Ronsel no ano 92 de dúas compañeiras de estudos, Pilar Briones, María Luisa da Viña, e de amigos de militancia, Fraguas, Fernández del Riego e Manuel Beiras García, trasladáronme a admiración e o respecto de que gozaba o poeta, como comezou a ser coñecido nos círculos estudantís. Lostobío, nas súas memorias, ao evocar o ambiente estudantil dos anos 20, referiuse a dous estudantes ferroláns que chegaran a Compostela, eran Carballo Calero e Montero Díaz, e que levaban, dixo el, o sinal dos escolleitos. E sobre Carballo engadiu, serio, metódico, activo e cunha traxectoria de entrega total a Galiza. O mesmo día que cumpriu 16 anos, ou sexa, o 30 de outubro de 1926, está documentada a súa presenza no Seminario de Estudos Galegos como novo socio correspondente. Esta entidade centrada na realidade galega aglutinou a intelectualidade da época e foi unha das empresas culturais de maior trascendencia daquel tempo. Uns meses despois, 29 de abril de 1927, ingresou como membro numerario coa lectura dun conxunto de poemas que intitulou A Dor Cantareira. Alí confraternizou con membros que lle duplicaban e até triplicaban a idade, como os dous presidentes. Cabeza de León tiña 62 anos, porque nacera no ano 1864. Cotarelo tiña 47. A sede do seminario, no Pazo de San Clemente, converteuse na súa segunda casa.
Foi bibliotecario, secretario de actas e secretario xeral. E cando regresou a Ferrol o ano 32, membro do seu consello directivo. No seminario, entrou en contacto con algúns membros da xeración Nós, aos que coñeceu na Festa da Prosa Galega, o día 24 de abril de 1927, unha data que el lembraba ben. Foi unha auténtica Asemblea da Cultura Galega organizada polo Seminario de Estudos Galegos e que digo que Carballo lembraba moi ben porque ali coñeceu Castelao e Otero Pedrallo, aos que sempre considerou os seus mestres. Nesta chega ao Carballo inicial, citarei sen determe apenas o escritor e profesor, porque a mesa redonda que ven a continuación está centrada xustamente nesas dúas actividades. Como autor de creación, colaborador de numerosas publicacións e ensaísta de temas literarios, foi moi prolífico. Publicou 4 poemarios, Trinitarias, 1928, Vieiros, 1931, La soledad confusa, 1932 e O silencio, así onllado, 1934. E outros textos en que xa se mostrou como un fino analista crítico. E colaborou en numerosas revistas e xornais, Ahora, A Nosa Terra, Arquivos, Céltica, El Compostelano, El Correo Gallego, El Pueblo Gallego, ERTE, Galicia Nueva, Guión, La Comarca, Galiza, La Montaña, Nós, Suplemento Nós, Papel de Color, Resol, Ser, Universitarios, Vida Gallega, Vigo, Ourense, Mondoñedo, Ferrol, Ribadeo, A Habana, Uruguai, en fin, cantidades de publicacións de diferentes lugares. Unha produción que ao longo dos anos pasou a ser de enorme magnitude. Nada dixen aínda da súa actividade como conferencista. Naquel traballo constante había que multiplicarse, porque todos os brazos eran poucos para achegaren vontade e compromiso co obxectivo posto no progreso da terra. Reclamado como conferenciante, como conferencista, Carballo disertou diante de público moi diverso. Por citar só algúns actos, en Ferrol pronunciou a que sería a súa primeira conferencia en torno a las ideas comunistas de Platón, que foi publicada posteriormente no Centro Obreiro de Cultura. Non cumprira aínda os 19 anos. En Compostela, nos ciclos organizados polo alumnado das diversas facultades no ano 31, tamén conferenciou, ou no acto que levou a cabo Ultreia para mozos menores de 20 anos no marco da primeira exposición de arte Ultreia, tamén no ano 31. En Ferrol fixo un ciclo de literatura e historia de Galiza, 1933. Na Coruña, na celebración do Día da Patria, 1935, diante do monumento a Curros Enríquez, onde estivo con outros 16 oradores que glosaron un aspecto da vida e obra do poeta celanovés, ou en Serantes, por citar só algúns exemplos, onde expuxo o tema A Nosa Fala na sede do Sindicato de Agricultores Libertad e Progreso, ano 36. Non serei eu quen descubra, porque xa se ten sinalado reiteradamente, a súa excelencia como orador. Pois ben, esta excelencia xa viña de vello desta etapa que estou a lembrar. Hai crónicas abondo e testemunhos orais que o acreditan. En moitas daquelas conferencias, ao igual que en diferentes artigos, o uso da lingua galega e o seu estudo estaban no centro das súas preocupacións. Con Filgueira e Bouzabrei, entre outros seminaristas, fixo parte dunha comisión do seminario que elaborou algunhas normas para a unificación do idioma galego, ano 1933, para uso particular do seminario, de utilidade, indicaron, para a unificación ortográfica galega. Malia se tratar oficialmente dunha institución bilingüe, o espírito dos fundadores favorecía e fomentaba o uso da lingua galega. Aquelas normas apuntaban xa unha filosofía que era a dos integrantes do seminario. Cito: nos valeiros que haxa que encher, compre o achegamento ao portugués. Unha filosofía que non foi, como se indicou reiteradamente por algúns lugares e sobre todo se repetiu no ano 2020, unha filosofía que non era
de última hora e que non mudara, senón que era xa daquela etapa. O home, o funcionario, o profesor e o opositor tamén están presentes naquela época. No terreo persoal, o curso 1927-28 comezou a relacionarse cunha luguesa, María Ignacia Ramos Díez, unha persoa fundamental na súa vida. Estudante de Filosofía e Letras, natural do Cádabo, Baleira, Lugo, coa que casou o 9 de outubro de 1933, foi a súa colaboradora máis eficaz até 1990. A información que me proporcionou en 1991 e os documentos e imaxes foron fundamentais para recuperar esta etapa inicial de Carballo no libro xa citado. Non querería deixar de sinalar que ao regresar a Ferrol en 1932 como licenciado en Dereito e para resolver a súa situación económica daba clases particulares de materias da carreira para o que insertara anuncios no xornal local, El Correo Gallego, mentres seguía como estudante por libre a carreira de Filosofía e Letras. O ano 1933 obtivo unha praza de funcionario administrativo no Concello, da que solicitou a excedencia en novembro de 1935 para preparar a oposición a cátedras de instituto e ao tempo daba aulas nun colexio privado, na Academia Centro de Enseñanza General, na que tamén exercía a docencia María Ignacia Ramos. E ambos tamén fixeron parte, naquel tempo, do cadro profesoral do colexio Academia Repariz. Son un galeguista puro. Así se definiu políticamente Carballo Calero nunha entrevista publicada en A Nosa Terra en 1977. Unha declaración que reflicte unha realidade desde que en idade temperá adheriu ao galeguismo. Días despois da proclamación da República, iniciou a actividade estritamente política na agrupación nacionalista independente de Compostela, en calidade de vicepresidente, cun grupo de personalidades significadas, Vánez Fontenla, Tobío Fernández, Luis Seoane, Xosé Eiroa, o escultor, entre outros. A agrupación tivo vida efémera porque, como outros grupos locais, tamén se integrou no Partido Galeguista en decembro de 1931. Neses algo máis de 4 anos de actividade política, até o golpe militar, foi cofundador do Partido Galeguista, militante e directivo, membro do seu Consello Permanente e presidente do Grupo Local de Ferrol. Había que estar á altura do momento que lle tocou vivir, como proclamou no artigo O Noso Día 1933, publicado en A Nosa Terra, porque eran momentos cargados de sustancia histórica. Foi tempo de traballo na elaboración do anteproxecto de Estatuto de Autonomía, ao que xa se referiu Pilar, tempos de manifestos, de suscribir o intitulado A esquerda galeguista fálalle ao país, onde os asinantes declararon a fidelidade á causa galega desde unha óptica de esquerdas, e foi tamén o que redactou el só o manifesto aos escolares, aos universitarios, aos galegos, ano 1933, a prol da galeguización da Universidade de Santiago, cun ponto esencial, a inmediata cooficialidade do galego nas aulas universitarias. A fala, eis o noso guieiro. Crendo nunha cultura galega, temos que conceder ao problema da lingua a máxima importancia, dicía. Foi tempo de pular polo entendemento coas esquerdas, nomeadamente con Izquierda Republicana. Tempo de acudir a Madrid como compromisario para a elección do presidente da República en maio do 36. E tempo, igualmente, de percorrer vilas e cidades para espertar a conciencia galeguista e republicana, porque era requirido para falar en numerosos comicios, coas figuras máis relevantes do seu partido
en Compostela, Pontevedra, Vigo, A Coruña, Lugo, Ourense, Vilalba, Ferrol, Fene, San Sadurniño, A Graña, San Xoán de Filgueira, Oseixo, Covas, Serantes, Cedeira, Pantín, Mugardos, Valdoviño, teño documentada a súa presenza. Na entrevista con Manuel Beiras García, lembraban con detalle o mitin de Santiago o 10 de maio de 1931 no Teatro Principal. Comentárame: teño grabado un mitin no Principal que nos deixou impresionados. Ali foi onde descubrín a parte esa de Carballo, de líder non sei, pero de propagandista, de home de loita sí. Eu estaba en Galiñeiro e fixo un discurso bárbaro, espléndido, conceptual. E recordo que despois dunha ovación enorme, un berrou: "Bravo, Ricardo, es da madeira que fai falta para a loita". Foi tempo, en definitiva, de laborar pola terra. Unha palabra que reunía todos os ancellos e ilusións, toda a entrega, toda a paixón que puxo Carballo na súa defensa. Antes de marchar a Madrid o día 26 de xuño do 36 para opositar, tivo tempo de participar na campaña pro Estatuto de Autonomía en Ourense, na Coruña e en Radio Lugo. Aquel mozo consagrado ao traballo a tempo completo era o que lle escrevera unha carta a Fernández del Riego en maio de 1933, con 22 anos, onde aconsellaba aos compañeiros do partido sobre a forma de proceder. O peor que lle pode suceder ao galeguismo é converterse nunha xuntanza de exaltados visionarios sen método nen mesura. Non vos concitedes odios, sede enemigos cordiais, sobre todo derretídevos de cortesía. Atacade os problemas concretos con inxenuo ar de técnicos, aparentando frialdade científica. E si vos escoitarán. Sobre todo, mesura, continencia, sobriedade, elegancia. É un pulo interior infindo, pero invisible, que só debe xurdir ao exterior en moi raros momentos decisivos. Isto escribía a Fernando del Riego. Mesura, continencia, sobriedade, elegancia. Estou ouvindo o Carballo que coñecín. Vou finalizar. Neste relatorio apresurado sobre Ricardo Carballo, inicial e iniciático, de actividade persistente, diversificada e fecunda, foi asemade o tempo non de recolleita como correspondería pola idade que tiña, senón de sementeira na acción cultural, social e política. Desde que investiguei a fondo aqueles anos, sempre mantiven que o Carballo de aquel tempo, coa sabedoría e o sosego que dan os anos, é o que eu tratei durante 23 anos de forma continuada, entre 1967 e 1990. E por que digo isto? Digo porque o profesor co que estudei 3 anos, co que me formei e traballei no Departamento de Lingüística e Literatura Galega, o meu mestre e amigo, con quen me relacionei até a súa morte, foi un home que se multiplicaba como na mocidade, entregado á docencia, á investigación lingüística e literaria, ao publicismo, o orador a quen tantas veces acompañei, que deixou ouvir a súa voz por asociacións, concellos, universidades, por Portugal, Buenos Aires, Holanda, Montevideo, Suiza. Traballou a tempo completo, como na mocidade, sen apenas momentos de lecer. Só alteraba o seu programa para escoitar na radio música clásica porque adoraba a música. Se tiña eu que falar con el, xa sabía que a esa hora non estaba para ninguén. Foi o galeguista puro, como así se definiu e xa indiquei, como en tempos da República. O Carballo que militou sempre pola terra, pola lingua, pola cultura de noso. O Carballo co que fixen a descoberta de Galiza. Obrigada.
Despois da magistral lección que nos ofreceu a profesora Aurora Marco, pasamos a unha mesa redonda mercé aos profesores ambos catedráticos de ensino medio, Xosé Luís Axeitos e Manuel Castelao Mexuto. Tamén me vou limitar a un flash sen máis da súa fértil biografía académica e crítica e bibliográfica, porque imos con demora no horario previsto e non podemos, por tanto, devanar ou enredar moito máis tempo como eles merecerían. No gremio literario adoita dicerse, escriberse, mesmo ten escrito, que a Terra Chá existe por Manuel María ou o Courel por Uxío Novoneira. Pois ben, mutatis mutandis, poderíamos dicer o mesmo a respecto de Manuel Antonio e Xosé Luís Axeitos. Mais a súa dedicación abranxe a literatura do exilio, en fin, e outros moitos temas atinentes á nosa cultura, á nosa historia, por suposto Castelao, e por suposto tamén o interese por Carballo Calero, porque el como académico foi reiterado solicitante da eleición de Carballo como dedicatario do Día das Letras Galegas. E de Manuel Castelao Mexuto quero salientar un aspecto fundamental que ten a ver coa didáctica da literatura no mellor dos sentidos. Son exemplares as súas páxinas sobre Cabanillas, sobre Pondal, sobre Manuel Antonio, tamén, por suposto, sobre Carballo Calero. Citei xa na miña presentación inicial esta edición da súa obra literaria completa, na que a intervención del foi fundamental, e o afán durante tantos anos, non só como profesor, senón tamén como alter ego fílmico, filmográfico, cinematográfico, por comunicar aspectos artísticamente tan rendíveis e tan significativos como os que pode ter a escritora fundacional Rosalía de Castro. En fin, Raúl Veiga, que é o seu heterónimo como director de cinema, aínda nos vai ofrecer en breve novos froitos da súa arte. Así que con eles deixo a todos e todas vostedes por un tempo previo a unha actuación musical que tamén nos vai ilustrar sobre a arte poética de Carballo. Obrigada. Traía unhas imaxes para proxectar, non avisei, e que me iban servir ademais de guión para a miña exposición. E cando menos teño as diante para poder guiarme por elas. As imaxes seleccionadas son documentais e proceden dun hábito que a partir dos anos 40, cando morre César Bahamón de Lores na Academia, pois Naya, que se fai cargo da Academia, porque é presidente, é secretario, é bibliotecario e todo, colle o hábito de a cada académico novo pedirlle unha foto e abrir unha carpeta na que vai introducindo absolutamente toda a correspondencia oficial ou non oficial, todas as notas de prensa, todas as publicacións que ten, e vai, lóxicamente, facendo o que faría un arquiveiro da época, non? E claro, a carpeta relativa a Carballo Calero é das máis numerosas, das máis numerosas que consultei,
porque ten 198 documentos, nada menos, de todo tipo. Fundamentalmente son documentos epistolares. As cartas teñen unha información sempre engadida, porque as hai manuscritas, hai nas que teñen cabeceiras, teñen sempre o condicionante retórico do correspondente, é dicir, que teñen múltiples informacións das que eu, lóxicamente, collín, seleccionei 8 documentos para o obxectivo que eu pretendo, non? Que é explicar o inexplicable. E non o vou pouco lograr. Bueno, a cuestión é que empezaba buscando a complicidade e a relación entre Otero Pedraio e el, o primeiro documento do ano 51, que é cando nomean correspondente a Otero Pedraio, a Carballo Calero, e o seguinte manuscrito de Otero é os méritos para ser académico xa numerario, e vese autoritas lóxicamente, de don Ramón, porque, así como o resto dos expedientes, son informados por outros 3 académicos e demais, o que Ourense, 2 de agosto de 1956, asina manuscrito todo o documento Otero Pedraio e limítanse a asinar debaixo o resto dos tal. Un era Cuevillas e o outro era Ferro Couselo. Bueno, isto, sin embargo, o documento que primeiro seleccionei para o meu obxectivo, isto é, dado que non o ven, pero trouxen un exemplar, é esta publicación, humildísima publicación de don Ricardo, pero que ten unha historia que aquí hai editores, cando menos está aquí o editor de Galaxia, que saudei antes, e que probablemente sea o único libro da cultura galega do que conservamos o texto manuscrito mecanografado do autor, e que sabemos a súa traxectoria hasta as pesetas que produce esta publicación. É dicir, nun mundo tan críptico, secreto e oscuro como é o mundo editorial, galego tamén, por suposto, sabemos número de exemplares, prezo de venta, porcentaxes que dá, librerías, todas as que se manda de Madrid, de Barcelona, de tal, liquidación de cada unha delas, devolución de exemplares, etc. Por que traio este libro? Non tanto pola información editorial, como por unha razón. Este libro, escrito no ano 1964, ofrécese á Academia para que a Academia o poida, lóxicamente, vender e explotar. É dicir, é un agasallo que don Ricardo lle fai, é unha obra que el fai con fin exclusivamente docente. Vai empezar a encargarse da cátedra en Santiago, entonces é necesario, naquel momento non o hai, é necesario unha antoloxía da materia que ele vai explicar, que é a literatura contemporánea. Obviamente, é a historia dun despropósito. Por que? Pois porque intenta editarse en Barcelona, o intermediario é Basilio Losada, busca unha imprenta da que temos aquí, facturas e demais, hai 47 páxinas en branco, unha mala compasinación, ilexible prácticamente, e non só iso, senón que o título, que era Breviario Antológico de Literatura Gallega Contemporánea, convírtese en Breviario Antológico de la Literatura Gallega. É dicir, imaginar o que iso significa para... Bueno, tanto é así que don Ricardo pois acaba escribíndolle a Sebastián Martínez Risco, porque tarda 2 anos en pasar pola imprenta e en chegar o libro impreso, non chega hasta outubro do ano 66, e, bueno, entre outras cousas, dille, por exemplo, efectivamente, as noticias relativas a Rosalía, Noriega, Castelao, Bouza e Dieste están mal colocadas, e despois delas fica un branco, pero numerado, unha páxina impar que é unha chafallada lamentable. Pero, ademais, acho que o título do libro non é incomprensiblemente o que lle puxen. Eu tidoaba
breviario antolóxico de literatura gallega contemporánea. E vexo que aparece breviario antológico de la literatura gallega. Este é un título falso, pois prometo que non dá. Agardas aquí unha antoloxía de toda a literatura galega, cando pensado, segundo o propusemos, dar mostras de literatura galega dos séculos XIX e XX. Ou perderon o título original ou atoparon dificultades para a composición tipográfica da portada, ou non sei que pasou. En todo caso, que a un fillo a quen quero chamar Xan mo bauticen como Pedro é algo francamente intolerable. Bueno, a cuestión, como lle intentaron arreglar, arranxar este desaguisado? Pois chamaron a Moré, porque viron que devolver o libro sería prácticamente imposible. Entonces Moré engadeulle contemporánea abaixo. Mándalle unha factura de 30.000 pesetas e descontalle as 3.000 que lle cobrou Carré, naturalmente, non? Bueno, isto, en definitiva, traio a colación porque non é máis que un acto de xenerosidade para unha institución de moi difícil sostenibilidade económica e que el, sabedor de que podía ser vendido o libro, por que? Porque iba destinado, lóxicamente, aos alumnos, que el mesmo lle iba a dar clase. Co engadido de que tamén Basilio Losada promete que nas súas clases vai recomendar o libro, daí tamén a cousa de que se edite en Barcelona, e manda que lle manden exemplar os aportes. Bueno, as liquidacións todas, existe, bueno, é toda un mundo da historia editorial dunha época e, lóxicamente, un agasallo, non diría outra cousa, pero cando menos un agasallo fallido, non? Porque polas vicisitudes todas que pasou. Outros dous documentos que poden ilustrar e guiar un pouco a onde vou eu a levar a miña exposición son xa póstumos, son obituarios. Un deles é de Constantino García e o outro de Álvarez Pousa. Fíxomelo de Álvarez Pousa porque non me vai dar tempo a desenvolver todo. Álvarez Pousa chama a don Ricardo, pois titula A mirada dun exiliado interior e explica de como viveu postergado, totalmente ignorado, e tal, e o retiro en Fingoi, as clases, etc., hasta que incorpora, lóxicamente, primeiro como encargado de cátedra e finalmente no ano 72 xa como catedrático titular. De todo queda constancia neses 198 documentos, non? Bueno, a mirada dun exilado interior que, lóxicamente, é nunha necrolóxica moi axeitada e apropiada, toda vez que don Ricardo viveu toda a represión do franquismo, permítome engadirlle que 20 anos despois da súa morte, este exiliado interior convirteuse nun insiliado. Por qué? Porque esta mesma institución, aquela agasalla cunha publicación tendo en conta as súas dificultades e que a asiste constantemente en todas as veces que pode, pois resulta que posterga a súa celebración das letras galegas durante, como sabemos, 20 anos, non? É dicir, morre no 90, podía ser a partir do 2000 e non é hasta o ano 2020. Foi un silencio, ninguén houbo sobre esta situación, pero creo que chega un momento en que este tipo de debates sempre silenciados, estas sin razóns, necesitan cando menos abordalas e intentar dicir que pasou. Isto non con sentido acusatorio, sino intentar poñerlle bases racionais ao que non as ten, non? É dicir, en definitiva. Eu, que é a miña mirada exclusivamente, lóxicamente, basada na documentación que eu manexo, etc., pois creo que foi vítima de dúas urxencias, non? Comprendo que é un tanto eufemístico a miña exposición, pero vítima de dúas urxencias. Por unha parte,
a urxencia do mundo editorial, naquel momento, nos anos 70, representada por Galaxia, pero xa tamén por Xerais, que instan e urxen a que haxa unhas normas ortográficas para o idioma. Obviamente, a Academia nese momento, o grupo dominante, sempre houve grupos dominantes, lo hainos en todas as institucións, e moito máis nas institucións que, como a Academia, traballa con pólvora, traballa con material explosivo. Non hai nada máis ideolóxico que as palabras. O sea, hai xente que pensa que cando está poñendo a definición dunha palabriña e demais, que está facendo neutro de maneira elegante, de maneira totalmente científica, sabiduría. Está plasmando ali a súa ideoloxía. É dicir, que se queremos ler un dicionario, un arreglo lexicográfico desa perspectiva, teremos centos de exemplos que xa están postos por aí, non? Hai o nomenclátor de Galicia. Bueno, pois o nomenclátor de Galicia, eu non nacín en Asado, eu nacín en Santa María de Asados. Bueno, se non hai ideolóxico, que veña Cristo e o vexa, non? É dicir, por que lle teñen que poñer a un topónimo que se chama Asedos, a que hai un diminutivo que se chama Asadelos, e lle poñen o Santa María de... É unha información... Sí, pero é unha información ideolóxica, obviamente. Eu, nunha ocasión que fun a Vilariño, eu non sabía, iba no coche, tal, vin a un señor e preguntei, mire, eu vou a San Andrés de Vilariño, estou ben por aquí, non? Estaba mesmo encamiñado, non? Quedoume así mirando e dixo, mire, usted vai a Vilariño porque San Andrés é do cura. Claro, creo que delata xustamente o que é esa ideoloxía. Traio esta colación porque, efectivamente, todos os estudos gramaticais, incluído a ortografía, incluída a lexicografía, incluída a gramática, son tremendamente ideolóxicos, é dicir, non hai ningunha que non o teña, non? Absolutamente ningunha. Cal era a posición de Carballo Calero? Moi sucintamente, e vou a traer un testemunho epistolar, que ten un doble valor, ten unha certa intimidade, como todas as cartas, e ao mesmo tempo non é para publicar. Chega un momento en que lle piden información, era o informante para as cousas de lingua da Academia, era o home de confianza, non? E resulta que lle din, mire, reas ou reais, hai unha consulta, temos que dar unha información e demais. Entón, estamos ainda no ano 71. E el contéstalle, a Vales Villamarín, que é o secretario, meu querido amigo e compañeiro, atopo agora na miña mesa da facultade a súa carta, a miña interpretación dos acordos e deliberacións o día 4, tal. Bueno, pois ficou esquecida e tal. Entonces empeza a contestación, non? Reas decidiu que reas figurase expresamente como palabra suxeita ás normas xerais de formación do plural, aunque ficou claro no cambio de impresións que esta e outras verbas que a tradición nos teña legado nunha forma callada poden ser usadas xa que as normas se refiren en conxunto á deriva do idioma, pero como en diversas ocasións se indica, non pretenden modificar as formas lírimas e clásicas, consolidadas na fala, aínda que respondan a leis non operantes xa na vida contemporánea da lingua. É a doutrina dos estratos que se supón sempre vixente, por máis que non se mencione de xeito expreso, senón nos casos en que a suma dos vocábulos componentes dos diversos estratos resulta equilibrada. Noutros casos, non se quixo ser categórico para propiciar unha prudente opción experimental que permita á lingua literaria abrirse espontaneamente camiño. Tal penso. Se analizamos isto, non houbo unha liña máis alá deso. Prudencia e non pechar camiños de ningún tipo de cara ao futuro. Hai outras moitas exemplos, pero eu voume ceñir exclusivamente a isto. En definitiva, que é o que di e o que vai a manter sempre? Prudencia. Nunca
coller grupos de notables para facer as normas dun pobo e dun país. As normas teñen que ser demandadas, ten que ser a propia sociedade a que vai solucionando os problemas con calma, con rigor, e nunca facer un encargo institucional. Iso foron as ideas básicas e fundamentais que ele non modificou prácticamente ninguna. Houbo xente que entendeu perfectamente esta atitude, porque Camilo Nogueira, cando despois das discusións da Lei de Normalización Lingüística, di el, respecto das normas, eu estaba de acordo coas antiguas da Real Academia, porque non querían cortar o futuro, e non pola súa perfección técnica, porque posiblemente, técnicamente, eran millores as normas do Instituto da Lingua, pero as da Real Academia tiñan menos carga política restrictiva. Abría un pouco máis o futuro, non cortaban. Claro, en definitiva, na dialéctica entre ideoloxía e dialoxía, había unhas normas que abrían unhas posibilidades dialóxicas, que son as normas que impón, aínda que non estean escritas, o uso civil da lingua, que era o que el defendía, en definitiva. Bueno, obviamente, hai despois outro argumento, que é un argumento ad hominem, descalificador, etc., que non é racional, siquera, non? Porque decirlle que un home que non admite isto ou non admite outro ou fai isto e tal, pois non son argumentos, son prácticamente descualificacións, non? Isto, en fin, xa nin as leo porque non teñen cabida nunha reflexión serena, etc. Bueno, claro, isto, cal é a outra urxencia que se lle suma aquí? Sabemos dunha urxencia imposta polo mundo editorial, un mundo editorial dominante nese momento na Academia, como era natural, a partir dos anos 50, no 51 entra Ferro Couselo, entre o 51 e o 78 que entra Carlos Casares, entran en total 15 membros do grupo ou afíns á Galaxia. Normal, porque era o grupo dominante culturalmente, o que iba adiante, e, lóxicamente, reclamaban casi caen na guerra por cuestión natural, é dicir, non hai ninguna tal. E a partir de 1982, a través do primeiro que entra, que é don Constantino García, pois entran 10 ou 12 tamén do ILGA. Cal era a urxencia do ILGA? Home, había moitas, pero, bueno, unha urxencia do ILGA era que acababan de inaugurarse en 1971, estaba necesitado, toda vez que non deixaba de ser unha escisión da oficialidade dun departamento, necesitaba, lóxicamente, recoñecemento social, recoñecemento de decir, tendes toda a razón, eso é importante. Sobre todo, tendo en conta que partía a iniciativa dunha persoa moi dada justamente a tomar iniciativas fundacionais, como fai despois o Piñeiro, ou como Sabiña de outras latitudes de facer un pouco tamén esa circunstancia. Donde acoubo esa urxencia? Pois, lóxicamente, isto collendo e tendo un lugar e asinando as normas da Real Academia Galega. É dicir, a partir do ano 82, aproximadamente, efectivamente, hai unha cousa que tamén necesita explicación. Bueno, reflexión, eu non lle chamo explicación, sino reflexión. E acabo. Por que a Academia cede o que era a súa función, o que era a súa de facer a normativa, por que a cede máis ou menos? Eu, en fin, non se me ocurre outra reflexión de que nese momento as culturas autodidactas, as culturas das tertulias, as culturas do mundo da imprenta, do mundo da comunicación, donde nace a Academia, estaba totalmente acosado polo mundo académico, do prestixio académico, desa universidade que dá a categoría de sabio, que ten esa espendedoría de sabios e demais. Entonces, nese contexto, a Academia cede máis ou menos conscientemente, porque non se pode explicar de outra maneira, as súas tal. Bueno, isto é un intento de reflexionar e decir por que don Ricardo sigue no insilio durante 20 anos. Pola sin razón, evidentemente, porque foi proposto durante anos consecutivos, durante 5 ou 6, salía 5 votos, 6 votos, 8 votos, ou 9, non sei cantos, e hasta que de repente alguén
decide que ten que ser. Pero cal é a cousa? Os asinantes anteriores non nos sirven. Imos a ser nós os que asinemos. De tal maneira que cando os antigos asinantes chegan á Academia para presentar a súa cousa, di, non, abreuse o prazo ás 8:30, xa está aquí presentada ás 8:30. É dicir, que intentaron de alguma maneira reparar a sin razón, o cual non deixa de ser un dato positivo que eu expoño aquí, xa digo, sin acritud ninguna, nin sin insultos, simplemente reflexionar sobre algo que sempre agachamos, que é o debate político. Moitas grazas. Ruído e desmemoria. Dúas grandes estrategias da dominación no ámbito da cultura. Por iso, eu debo saudar a iniciativa do Parlamento de apoiar este libro que devolveu á comunidade galega a obra literaria de Carballo Calero. Porque estábamos confrontados cun paradoxo cruel. Após vencer resistencias numantinas, como acaba de referir a xeitos, o Día das Letras Galegas era dedicado a Carballo Calero. E, no entanto, a diferenza do que ocorre con outros homenaxeados, a súa obra non estaba largamente dispoñível no mercado. Había algunhas antoloxías, había presenza de textos dos anos 50, e non dos fixados polo autor no último decenio da súa vida. Había até unha versión de Escorpio modificada para adaptar ao gusto reintegracionista dos editores. Coñecendo xa non a irritación, a ira de Carballo, cando vía os seus textos modificados por outros, e convertido el en escolar a quen corrixen deberes, o criterio que se impuña para esta edición era o do máis rigoroso respecto á vontade autoral. Agora, isto é simple dicilo, facelo máis complexo, e para iso remito a introdución deste volume que podemos designar como edición do Parlamento, por que non? Os seres humanos temos a tendencia a concibir o pasado como algo fixo, como algo fechado. Por oposición a un presente que nos escorre entre as mans e a un futuro que aínda carece de forma. E non é así. Estamos constantemente reinventando a nosa memoria persoal. E o mesmo acontece coas colectividades. Escritores que en vida gozaron de fama e éxito caen despois no máis rigoroso esquecemento. E ao contrario, os que foron ignorados en vida reciben o recoñecemento que merecen. Eu estou convicto de que este volume contribuiu a modificar a nosa imaxe do século XX na literatura galega para lle outorgar a Carballo o lugar que nel merece, no canon, como din agora. A edición quere seguir a orden que Carballo foi compilando os seus traballos nese último e decisivo decenio e tamén a súa progresión como escritor, porque Carballo foi primeiro e, ante todo, poeta, despois autor dramático e, finalmente, narrador. E, no entanto, cando eu fui alumno del, nos anos 70, víamos a súa condición de escritor como algo relativamente marginal. Para nós era o profesor, o erudito, o lingüista, o crítico literario impar, mas esa condición de creador era unha dedicación case paralela. Eu aínda comprei, moito ondados aos anos 70, Salterio de Fincoi nas librerías, e ficaban exemplares cando o libro tiña sido publicado en 1961. Tiveron que aparecer as edicións definitivas para esta imaxe se modificar. Primeiro, Pretérito Imperfeito, 1980, onde Carballo peneiraba a súa obra literaria até 1961. E despois, Futuro Condicional, en 1982, que foi a verdadeira revelación. Aí apareceron perante nós 20 anos de espléndidos poemas e Carballo pasou a ter a significación como poeta que ata ese momento nos escapaba. E en Futuro Condicional temos 3 bloques, 3 seccións que xa nos falan de 3 direccións na poesía de Carballo. Unha primeira liña de carácter meditativo, reflexivo, ás veces baseada na experiencia persoal, mas moito elaborada. Liña que encontrará a culminación en Reticencias, o
seu último libro, verdadeira obra prima, xa publicado póstumamente. Precisamente a esta liña pertence o poema que vamos a ouvir despois da nosa intervención na voz de Patricia Ferreira con música e acompañamento ao piano de Paulo Pires. É un poema moito coñecido, Non sei, aquel non sei se matei. Eu lembro, cando era neno, preguntarlle a un tío meu que tamén vivira o trauma da guerra: tío, e ti mataches a alguén? E el dicía, como no poema de Carballo, non sei. Outra liña de futuro condicional é aquela que visita lugares clásicos da literatura, da cultura, dos mitos, o alegado culturalismo da poesía de Carballo, que na verdade só é unha forma de dar expresión á vivencia persoal. E esta liña xa anuncia os magníficos poemas narrativos de Cantares de Amigo e outros poemas, fascinantes historias en verso, contos extraordinarios, que é a porta de entrada que eu sempre aconsello para a poesía de Carballo. Outra sección de futuro condicional, a poesía de temática, dicía el, máis feminina do que amatoria. Porque eu estou convicto de que Carballo é o grande poeta do desexo na literatura galega. E a ese bloque, a esa liña, pertence o segundo poema que van cantar Patricia e Paulo. É un poema que está tirado de reticencias e que... Non, está tirado, disculpen, lapso. É un poema que nesta versión ven do filme que acabo de rematar na outra identidade que decía Pilar, na miña condición de Raúl Veiga, que é un filme, como o título indica, a avoa e o amor, de temática familiar, a cabalo entre Galicia e Portugal, onde o problema da lingua está obviamente presente e onde Carballo tamén tiña que estar. É citado, e o poema de Carballo que é citado, que cando estou bébada do teu viño, adaptado por min, cerra magníficamente as liñas de sentido dese filme. É o segundo que imos ouvir aquí. Dixen Carballo, poeta do desexo na literatura galega. E isto evócame outro tema que está presente na liña de poesía meditativa reflexiva, obrigadamente, a trascendencia. Eu non sei se a trascendencia na poesía de Carballo é unha posición ontolóxica ou unha hipótese poética. E é unha incógnita que nunca se resolve. A única forza incontestada que temos na poesía de Carballo é a forza do desexo, que ten a ver coa súa visión do ser humano. Unha visión do ser humano como unha escisión activa, como un ser que pugna por ser o que non é, por sair dos seus límites, por ultrapasar a humana condición. E, naturalmente, a forza que nos empurra nese proceso non é outra que a forza do desexo. Primeiro poeta, despois autor teatral. E aí teño que me remontar a 1948, o anos mirábiles da creación dramática de Carballo, onde despois da guerra, despois do cárcere, cando está a pasar, como digo en Portugal, as pasas do Algarve, desposuído da posibilidade de exercicio libre da súa profesión como represaliado, é capaz, nese ano, de escribir 3 obras de teatro e 2 delas obras primas. A sombra do Orfeo, Farsa das Ocas. Farsa das Ocas xa coñecíamos nós cando éramos estudantes, porque foi a obra de Carballo máis representada, na medida en que parecía conectar cunha imaxe de Galiza moito familiar para o público de altura, aínda que a obra pedía unha escenificación caracterizadamente contemporánea, porque xogaba con toda unha serie de técnicas do distanciamento máis a Pirandello do que a Brecht. A sombra do Orfeo. A sombra do Orfeo é, para min, a obra prima do teatro de Carballo. Porque Carballo non é alguén que escribise réplicas brillantes para os actores estarem sublimes sobre o palco. Non. Carballo dominaba a linguaxe do teatro. E iso ves en como xoga co espazo escénico na sombra do Orfeo. É unha obra que crea un mundo de músicos, pintoras, artistas, un pouco un mundo british, como de filme da BBC. E esa sombra do título é, en primeiro lugar, a sombra dos afectos que unen as personaxes. E tamén a sombra que acompaña sempre a creación artística que asociamos ao desinterese do contemplador ou do receptor cando está habitada polo interese económico, porque, obviamente, produce o artista para o mercado e ten que se sustentar. Mas eu diría que esa sombra, e aquí entro no que me parece esencial, é
todo o que aquelo Carballo pon en sombra do que o estaba a far a él e a Galiza nese momento. Ele fai unha forclusión da ditadura. A ditadura desaparece e el crea un mundo onde Galiza recuperou, onde a pequena burguesía falan galego, sustentan a produción artística. E el mesmo dixo que non dábamos aquela situación como definitiva. É a dimensión anticipatoria da arte, que crea un mundo onde esa opresión, onde ese esmagamento está ausente. E é un xesto de protesta, non ten nada de escapismo. Auto do prisioneiro, 1969, moitos anos despois. E Carballo continúa a dialogar coas tendencias máis vivas do teatro occidental do seu tempo, ao teatro existencialista e ao teatro do absurdo. Xa o dixo Aurora, inspírase en La vida e sueño de Calderón de la Barca. Tamén temos aí un pai preso nun presidio, un copucho o seu pai, e ese home esgótase no día do seu aniversario á espera dunha mensaxe dese pai que nunca chega. A obra, obviamente, admite múltiples interpretacións, desde a psicolóxica, as dificultades da paternidade, da construción da identidade cando falta a referencia parental, a figura parental, a política, as dificultades de legitimación do poder no capitalismo avanzado, a filosófica ou teolóxica, a pregunta pola ausencia ou o silencio de Deus, un tema moi daquela altura. Sexa como for, Carballo tiña grande estima por outra obra, Os xefes, a última que escribiu, en 1980, cando é unha obra, para min, claramente inferior, en que el vai para un teatro máis verboso, onde as virtudes do seu oficio como dramaturgo non están tan visíveis. Mas, curiosamente, nesta obra, que foi moi mal interpretada, porque nos pinta a dous generais, o general Braña e o general Dragón, que se enfrontan nun conflito civil en que gañe quen gañar non vai facer algo sustancialmente diferente do que fixo o outro. E a obra foi mal interpretada porque tendían a relacionala co conflito do 36, cando non era nada diso. Era unha obra, palabras del, sobre a ambigüidade da política. Dicir, dito a brava, onde temos o general Braña e o general Dragón, podíamos dicir Adolfo Suárez e Felipe González. Mas esta obra ilústranos sobre unha lóxica que tamén está presente na poesía e que é moi de Carballo, que é a lóxica dos contrarios. Quer dizer, onde esperaríamos entre os opostos unha síntese, en Carballo non se dá. O que hai é unha alternancia, é un movimento dunha mente, dunha intelixencia especulativa que todo relativiza e que é fácil de entender nun século en que os totalitarismos se presentaron sempre mascarados de promesas de emancipación. Dixemos primeiro poeta, despois autor teatral, finalmente narrador. Nós, cando estábamos na facultade, coñecíamos a xente da Barreira, claro, porque estaba publicada e fora un texto escrito por ele para dar continuidade á tradición da narrativa galega tronzada pola Guerra Civil. Mas a súa voz como narrador aínda non era plenamente. Era un texto, en certo modo, a sombra do Otero Pedrallo. Xa na mesma altura, esa voz comeza a manifestarse en textos como O fogar de Clara, despois Solar de Clara na narrativa completa e outros escritos na mesma altura. Mais claramente, a obra prima de Carballo na narrativa, Escorpio. Algúnas das cousas que a Aurora estaba a referir están outras luz clarísimamente en Escorpio. Escorpio é un alarde técnico extraordinario. 30 e tantas voces dan noticia da vida dun personaxe que non fala, Escorpio, Rafael Martínez Piñeiro. Este artificio que podía dar unha novela ilexível como tantas daquela altura que hoxe caen das mans, resulta fascinante e recrea un momento histórico de 50 anos despois da Guerra Civil que por fin Carballo consegue obxectivar. Imagina, de 50 anos precisou para ser capaz de o facer. E o facer iso fascínanos, arrástranos ao longo da novela con unha naturalidade que dá á obra unha condición de clásico moderno, como dixo García Soto nunha lectura magistral desa novela ou romance. Só quero chamar a atención sobre un punto usualmente non advertido. De entre as voces que falan de Escorpio hai unha, Salgueiro, que é un escritor ou aspirante a escritor e que proxecta unha novela que se parece extraordinariamente co Escorpio escrito por Carballo. E entón nós pensaríamos, entón a novela dáse aí a súa propia teoría, xérase a si mesmo e culmina na bela totalidade que chamamos Escorpio. E non, ese proxecto de Salgueiro fica incumprido.
fica roto pola situación social en que está a vivir a política. E entón, esa fractura entre a poética interna da novela e a propia novela é a expresión perfecta no aparato formal da novela da ruptura, da fractura social e histórica de cada noticia no momento da Guerra Civil e no xa anunciarse da Segunda Guerra Mundial. Eu teño escrito que Carballo é o espectro da nosa razón común. Con iso, non estaba a apuntar a dimensión un bocado espectral que tiña para os que lle negaban ano após ano o Día das Letras Galegas e habíanse visitados por obra dos esforzos de Axeitos e os seus colaboradores coa súa nova candidatura con maior insistencia que a sombra do pai de Hamlet a dicir remember me, remember me. Tampouco quero falar de dimensión espectral que tivo o Día das Letras Galegas dese ano porque foi o ano da pandemia, non. Con iso apunto a que o legado de Carballo, a visión de Carballo, o contributo de Carballo á nosa identidade colectiva permaneceu sen realizar, permaneceu suspenso, permaneceu como un espectro que permanecía e non tiña efectividade real. E por iso mesmo permanece para volver outra vez, porque se quixermos construir un proxecto de vida en común, o contributo de Carballo, a visión de Carballo son esenciais para unha Galiza que diga plenamente o seu nome. E quero concluir cun pedido a Axeitos e aos seus colaboradores, que é o rescate do outro escritor hoxe completamente esquecido e que ten unha talla extraordinaria. Falo de Anxo Rei Ballesteros. Pido a Axeitos que poña os seus oficios que ata aquí foron heroicamente, finalmente ben sucedidos en prol dese Día das Letras Galegas. A seguir, vamos a ouvir agora os dous poemas a que fixen referencia con música de Pablo Pires e voz de Patricia Ferreira. Não sei se matei Steven na trincheira, não vi o meu inimigo, disparei. Não sei se matei um ferido, mas não sei se matei. Topa cega, não tem outro olho que o olho do meu fuzil. Se Cadro tem visto o meu inimigo.
órfão ferido. Eu não sei se matei. Eu não sei se matei. Gracias. Bom dia, é um prazer estar aqui. O meu nome é Patrícia Teixeira, estou com o Paulo Pires no piano. Espero que estejam a gostar. A próxima música chama-se Quando Estou Bêbada do Teu Vinho. Espero que gostem. Quando bebo do teu vinho, todo brilha, todo é céu. O que eu sonho e imagino, sem limite até já não ser eu. Não há culpa, não há fim. Só o teu ser em mim é que todo é divino. Quando me perdo contigo nesse mistério sacro, nada é proibido. É vai a dança em juízo, a serpente um sorriso. Fico bêbada do teu vinho e todo é infinito. Não há pecado, não há castigo, só sermos sem vida e cobrado no paraíso. Ai, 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 porque todo é divino. Quando me perdo contigo, fico bêbada do teu vinho. Ai, todo é infinito. Gracias. Obrigada.